benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día a todas e a todas. Hoxe vimos a falar dun día moi importante en Galicia. Como ben sabedes, o 17 de maio imos a celebrar o Día das Letras Galegas. Ese día homenaxeamos a escritores e escritoras que se dedicaron a escribir en galego. Este día é moi importante, pois con el podemos recordar os nosos escritores e escritoras e tamén para coidar a nosa lingua. Este ano, a escritora a que se lle adican as letras galegas é unha muller de gran importancia na nosa cultura. O seu nome é Begoña Camaño e foi escritora e xornalista. Begoña Camaño naceu o 14 de outubro do ano 1964 en Vigo. Estudou Maxisterio na Universidade de Vigo. Traballou como xornalista na Radio Popular de Vigo, en Radio Noroeste e na Radio Galega no programa Trécolas. Tamén foi colaboradora dos xornais A Nosa Terra, Tempos e Novas da Galicia. Foi unha muller moi comprometida coa lingua galega e coa igualdade, polo que defendía os dereitos das mulleres e a cultura galega. Begoña Camaño escribiu novelas moi interesantes. Un dos seus libros máis coñecidos é Circe ou O prazer do azul. Nese libro conta a historia de mulleres fortes da mitoloxía. Outro libro importante é Morgana en Esmelle, nel mestura lendas coa cultura galega. Begoña Camaño quería dar voz ás mulleres que non eran escoitadas. A súa historia fanos pensar e aprender. Polo seu labor e compromiso a favor da nosa lingua, a Real Academia Galega dedícalle o Día das Letras Galegas 2026. Esperamos que vos gustase o programa, que aprendecedes moitos sobre Begoña Camaño. Clementinos e clementinas, ata a próxima. A túa radio, na túa escola.